a raíz das declaracións que, que fixemos os compañeros que, que acudimos a, a Bruselas eh, pois, para solicitar esta, esta información de primeira man. É curioso que algún titular, pois, sabemos tamén como son os titulares, non? Pois se diga pois, a ciga, incendia o naval, pois, con estas declaracións. Eh, digo que é curioso porque parece ser que aquí o que non é incendiar é pois, agochar a verdade, non decir nada, e, e se seguir xustificándose pois, en esa falta de información. O que falla a CIGA é realmente por as cousas en riba da mesa, ir a hai que ir e reclamar esa información que outros, aínda tendoa, pois non a transmiten. O mellor o que se estaba esperando é que nos viñera a hostia, e hai que decirlo así, pois dentro de dúas ou tres semanas, é seguir votando pois as culpas a terceiros, que é a culpa a Europa. Agora, neste momento, que pasa que aquí algún non está cómodo, e agora ten que dar eses pasos. Pois eses pasos precisamente para que nos reclamamos esa información. Que ten que moverse, que é políticamente, que é o goberno, pois iso é o que ten que facer agora. Se se sinta incómodo ou non. Eles son ao final os responsables de que este sector tire pa diante ou non. Eu teño claro que esta información que se nos transmita a nos a tiñan outros. Por dúas cuestións simples. Eles teñen eses contatos e, e sería lógico que a tuveran porque senón entonces estaríamos falando xa dunha clara irresponsabilidade iso, iso non me cabe a min e, non, non ten lógica simplemente eu creo que siguen a política que estaban seguindo hasta agora de seguir perdendo tempo e que os feitos condicionen as respostas é dicir, sendo cómplices desta situación pois agora neste momento teñen que salir a palestra e teñen que realmente mirar hasta onde van a chegar na defensa deste sector Nos o que temos claro é que a ciga vai seguir eh movéndose. Eh temos unha campaña agora facendo estas concentracións de de compañeiros da Xunta. Insisto, insisto no mismo que o que lle teño dito aos compañeiros, o que teño dito en moitas asambleas, eh volvo a reivindicar esa responsabilidade como traballadores que debemos de ter. Eh, eu sigo insistindo que as dinámicas dos conflitos realmente quen as move eh son os propios traballadores. E son os propios traballadores os que teñen que obrigar as propias organizacións que eran ou non queran eran a participar eh, e, e, a intentar pois, tirar deste sector. E sigo existindo no mismo, nos en este momento ahora temos eh, pois, convocada outra vez outra asuntanza por sobres, estamos barallando de facer unhas, unhas asambleas eh, pois, na, na propia comarca eh, de Vigo, tamén cara e que, bueno, pois, ao día 12 tamén se fará unha, unha manifestación comarcal eh, pois en defensa de, de todos os sectores e un deles vai ser precisamente o naval. O único que priva é o privado e precisamente nun momento en que hoxe dispor de industria pública sería eh, pois un motor que dinamizaría a, a propia economía. O que está claro é que Para pa empezar, habría que partir da base de que realmente non existe é, eh, política económica e industrial é, eh, nosa propia eh, non a ten asunta nin para o naval, nin realmente para ningún outro sector. Iso, digamos, que sería o primeiro. Sería realmente o goberno da xunta o que teria que estar marcando esa política eh, para levar eh, a construcción naval pois, pues, hacia onde ten que ir e que non se produzan todos eses feitos que se produciron eh, no pasado. E que, se si isto ten unha recuperación, posiblemente e tristemente pois, eh, volverían a, a repetirse. Primeiro, non, hai, non hai esa política, non hai realmente un compromiso e cando se fala de unha industria estratégica, pois queda moi bonito eh, e non deixa de quedar solo en palabras. Realmente, para nós, eh, sí, si que, si que é estra estratégico o setor naval. E, en este momento, se ainda moito máis. Incluso, comparativamente, se o comparamos a nivel de Estado, Hoxe podemos decir prácticamente que o 80% da construcción naval está en Galiza. Se si falamos eh, tanto da pública eh, como, como, do, como da privada. E concretamente, en, en, dúas, en dúas comarcas concretas, como poda ser Ferrol ou Vigo, prácticamente estamos falando xa non só de, extra, de sectores estratégicos, estamos falando de sectores vitais para o propio futuro desas dúas comarcas. En Ferrol, hoxe en día, eh, cargarse o sector naval é prácticamente decirlle que teñen que desaparecer do mapa de Galiza. Iso é unha realidade eh, que ninguén eh, pode esconder. E no caso concreto de Vigo, ainda tendo un, un nivel industrial eh, moito máis amplio, sí si que neste momento eh, sería un impacto tan grave que sería irrecuperable pois, eh, cara ao futuro nos podíamos ter eh, oficinas técnicas consuntas, co cal iso sería un aforro importante. Eh, chama, incluso eu me atrevería a decir máis, se podía ter unha marca concreta eh, máis que asteleiros individuais, podía ser unha marca de asteleiros da Ría de Vigo, eh, se podría ter o tema de pois, materiais, consuntos, o sea, habría moitos, moitos factores aí enriba da mesa onde se podía haber esa colaboración que o único que faría é acrecentar realmente eh, a fortaleza e eh, a fortalecer pois, o, o propio sector. Non? Tamén aí podríamos entrar realmente en aplicaron unha nova política dentro de, do sector naval, foi un sector que desde sempre se fixeron eh moitas horas, eh neste momento iso non non sería o lóxico nin o ideal, este sector debería de de centralizarse máis a pois a traballar en 8 horas con salarios eh, dignos que que permitira ese esa esa situación co cal incluso elevaríamos a, a producción, xa o sea, que os astreiros podían eh, ter durante moito máis tempo, moito máis traballadores, se podría incrementar o, o, o propio emprego. De feito, eu sempre digo o mesmo, a importancia do sector naval non é só polo emprego que creaba, sino polo emprego que podría haber creado se si realmente se reestruturara como, como debería haberse reestruturado este sector. Non?